Boas tardes. Ben, vamos dar comenzo ao pleno número 3 do ano 2026. En primeiro lugar, vamos a facer lectura da declaración institucional con respecto ao día do 8M. Proceda o señor secretario. Declaración institucional polo 8M. Os grupos políticos con representación no pleno do Concello de Outes e o membro non adscrito manifestan o seguinte. O artigo 14 da Constitución Española proclama o dereito á igualdade e a non discriminación por razón de sexo. Pola súa parte, o artigo 9.2 establece a obriga dos poderes públicos de promover as condicións para que a igualdade do individuo e dos grupos nos que se integra sexan reais e efectivas. Son moitos os dereitos obtidos desde o ano 1975, cando a ONU proclamou o Día Internacional polos Dereitos da Muller, pero son moitos tamén os que quedan por acadar. Este 8 de marzo de 2026, as Nacións Unidas, baixo o lema Dereitos, Xustiza, Acción para todas as mulleres e as nenas, anímanos a exixir a igualdade de dereitos e tamén a xustiza para que eses dereitos se cumpran, exerzan e desfruten. Por iso, como cada ano, dende o noso Concello volvemos a reivindicar a necesidade de avanzar nunha igualdade efectiva entre mulleres e homes que nos permita acadar unha sociedade xusta e democrática. O Concello de Outes amosa o seu firme compromiso coa promoción e protección dos dereitos das mulleres e nenas, así como coa igualdade real entre mulleres e homes, a través dunhas políticas que resolvan as desigualdades materiais e salariais existentes entre ambos os dous xéneros. Así mesmo, reforza ano a ano a súa aposta pola igualdade e polos servicios específicos que a promoven e garanten, tanto dende espazos de responsabilidade como desde os equipos técnicos ao servicio da veciñanza. Neste camiño, compre alertar sobre o risco de idealizar modelos que reproducen desigualdades históricas e que poden supoñer un retroceso nos avances acadados en materia de igualdade, dereitos das mulleres, autonomía, corresponsabilidade e participación nos espazos de decisión. E por iso, dende a Corporación de Outes, convidamos a toda a veciñanza a sumarse a esta declaración e a participar nos actos que se celebrarán ao longo de todo o mes de marzo, así como a apoiar todas aquelas accións e iniciativas que reivindiquen a igualdade entre homes e mulleres e a loita contra a violencia de xénero. Bueno, moitas gracias. Vamos a proseguir, polo tanto, coa convocatoria que temos no día de hoxe. No punto 1 temos a aprobación das atas das sesións plenarias celebradas o 18 do 12, o 8 do 1 de 18 do 12 de 2025, o 8 do 1 do 2026 e 29 do 1 do 2026. Non sei se queren facer algunha aclaración. Bueno, pois procedemos logo á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Ben. No segundo punto da orde do día traemos o expediente 143/2026, a aprobación do Plan Normativo 2026. Como se acabo de decir, a proposta de acordo é aprobar o Plan Normativo deste Concello que ten todas esas ordenanzas que se mencionan na documentación que tuveron a súa disposición. Non sei se queren comentar algo, facer algún tipo de aclaración. Boa tarde. Queremos apuntar dúas ou tres cousas neste punto. Parécenos un tanto ambicioso pretender modificar 15 ordenanzas reguladoras e ou fiscais e crear unha nova nun ano, tendo en conta os tempos e os recursos humanos necesarios na Administración para tramitar estes expedientes e sendo coñecedores da parálise existente, por exemplo, na tramitación de licitacións de obra pública. Aínda que somos conscientes de que se trata dunha previsión na que é mellor incluir cousas de máis e que non dé tempo a facelas, que a incluir cousas de menos e que despois se complique facelas por non telas incluído no plan normativo anual, tamén dicimos que nos parece ambicioso o seu plan normativo, porque é un plan para executar no 2026, e tendo en conta que o están presentando ao pleno rematando o mes de febreiro, cando debía estar presentado no 2025, como lles apunta o señor secretario no punto 3º do seu informe, a súa execución pois do ano xa só lle quedan 10 meses, e o tempo pasa rápido. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira BNG.
Boa tarde. Ao respecto do plan normativo, eu quería recordar un par de puntos dos que van a levar para modificar e, en principio, tamén centrarme no que expón o señor alcalde cando presenta este certificado no que di que a actual estrutura normativa do Concello precisa ser actualizada e revisada tanto para regular novos servicios que se pretenden poñer en marcha como para compasar os prezos e tasas públicas aos cambios no custe da vida. Eu quero recordar que cando se aprobou algunha dos cambios e modificacións das tasas públicas deste Concello no ano 2024, cando nós gobernábamos, por exemplo, ao caso da actualización das tasas e a regulación das tasas de teatro, aquí, vostedes mostraron moitas reticencias porque isto era algo que nunca se fixera, que o teatro sempre fora gratis e tivemos que explicar que era unha maneira de regular os precios e tamén de que pudéramos entrar na rede de teatros e auditorios de Agadic, de Galicia. Naquel momento parece que non lles gustaba esta modificación normativa, aínda que agora aparece tamén no seu plan normativo como posible modificación dese regulamento, pero hai uns días vimos tamén que vostede se reunía co director xeral de Agadic para entrar nesa rede de actuacións que trae a Xunta, que se non tuveramos aprobada esta ordenanza e esta aprobación de tasas, pois non se podería ter feito. E, por outro lado, tamén aparece outra vez a ordenanza de modificación da ordenanza da reguladora de tasa pola utilización de vivendas municipais destinadas a lugar social, que seguimos sin saber por que esta ordenanza, que xa estaba aprobada no ano 2004 e que aquí en algún pleno nos teñen dito que non se pudo facer porque lle faltaban uns mobles á vivenda, sigue aínda sin estar utilizada esa vivenda social. Entón, entendo que o feito de que se aproba agora o plan normativo suporá que en algúns casos ustedes incrementen tamén os prezos, tal como usted explica aquí, ou que modifiquen algunha das ordenanzas que ni siquiera chegaron a poñerse en marcha. Por iso é algo que me extraña e como non se explicou na comisión, espero que en algún momento nos expliquen cales son as ordenanzas que se van modificar, actualizar os precios. Moitas gracias. Ten a palabra. Non. Ben, simplemente eu creo que está máis que claro que é o plan normativo, que se inclúen cantidad de ordenanzas e de prezos públicos para poder revisar ao longo dos anos. O que queremos é ser previsibles, algunhas se poderán levar a cabo, outras ao mellor non. Gústanos ser ambiciosos, desde logo que sí, por suposto, e por iso levamos todas estas ordenanzas, estas modificacións, están aquí presentadas. O que se dé ao largo do ano iremoslo vendo. Efectivamente, temos circunstancias, a día de hoxe, por desgracia, aínda que o levamos bastante ben, temos un secretario acumulado, se podemos modificar ou mudar esa situación, pois seguramente poderemos acometer máis cuestións. Por lo tanto, marco normativo é habitual que se leve unha proposta ambiciosa, sen máis. Procedemos logo á votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado con 6 votos a favor e 5 abstencións. Ben, o seguinte punto da orde do día trátase do expediente 136/2026, que é un recoñecemento extrajudicial de crédito 1 do ano 2026. Presentará este punto a concelleira de Facenda, Beatriz Molinos. Boa tarde. Neste punto, o Goberno Municipal propón a aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito número 1 do ano 2026. Este REC contén obrigas pendentes de pago por valor de 183.378,99 euros, todas elas correspondentes a servizos ou suministros prestados no ano pasado, ben sexa por estar incluídas na conta 413 de operacións pendentes de aplicar ou por ser facturas correspondentes a servicios ou a suministros feitos no ano 25 e que os proveedores das mesmas presentaron no ano 26. Calquera das obrigas anteditas foron efectivamente realizadas en beneficio do Concello
e que, como tales, con esa condición, o que procede é realizar o seu pagamento. Todos os grupos tiveron a disposición toda a documentación correspondente a este expediente, na que figuran os pormenores do mesmo, polo que, de momento, non temos nada máis que decir. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Compromiso Outes. Bueno, nós pouco máis temos que dicir que as facturas de servicios e suministros prestados, pois hai que pagalas, e vistos os informes, pois hai que pagar, nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira do BNG. Como xa se dixo, os recoñecementos extrajudiciais de crédito, para que o entenda tamén a xente que nos está vendo no pleno, é un procedimento administrativo normal. Hai facturas que entran máis tarde de que se acabara o exercicio fiscal do 2025, hai que pagalas despois. Eu só quero recordar, como a sempre, que en algún momento, cando nós traíamos un recoñecemento extrajudicial de crédito, se decía que había que ter orde, rigor, control no funcionamento dun goberno, camiñar pola senda do rigor e de eficacia, para que as facturas, que había que estar en riba delas, aínda que todos sabemos que é un procedimento que fan os órganos interventores, non os políticos, pois naquel momento sí que se decía que non se podían traer aquí facturas sin ter unha previsión de pago ou sin haber unha retención de crédito. E tamén recordo que isto, aparte de todas as facturas, trae un reparo da función interventora afectada en 92.768,18 euros, que, como digo, é algo normal na administración que pase eso, pero gustaríame que no momento que traíamos nós estas mesmas retencións de crédito para pagar facturas de obras e servicios prestados, que, polo tanto, hai que pagar, pois, naquel momento tiveran a mesma maneira de explicalo con normalidade, que é un proceso normal. Nós, sin duda, así o entendemos e así o respetamos. Ten a palabra. Bueno, ten a palabra señor Molinos. Moi ben, efectivamente, o recoñecemento extrajudicial de crédito é unha ferramenta que usan todos os concellos, neste caso, para pagar facturas de obras e servicios que se prestaron no ano anterior. Efectivamente, vostedes, cando gobernaban, trouxeron varios recoñecementos extrajudiciales de crédito, e nos sempre dixemos que, efectivamente, esas facturas que había que pagalas. O que sí facíamos notar, e o que se refire vostede co o que acaba de decir, non era a facelo con un certo orden e control, senón a proporcionalidade. Hai que recordar que nos traemos este primeiro REC por un total de 183.000 euros, pero vostedes no ano pasado, a proporción de facturas que se presentaron no ano pasado da conta 413 era moitísimo maior. No primeiro REC trouxeron vostedes 249.000 euros. E o total do ano anterior de facturas de RECs foron 437.000 euros, co cual o que nós non criticábamos, senón que observábamos, era unha desproporción no pagamento desas facturas. Hai, evidentemente, algunhas que sí poden quedar nesa conta para unha OPA, pero o que nós criticábamos non era que se fixeran recoñecementos extrajudiciales de crédito, senón o volumen deses recoñecementos que considerábamos, como vostede moi ben dixo, e que dixemos nos naquele momento, que eran non froito dun traballo, dunha xestión normal, senón froito pois de un pouco ou un moito de descontrol na xestión de todo o presupuesto, o orzamento do Concello, e era simplemente esas observacións polo volumen, non polo procedimento de pago, nin por facer recoñecementos extrajudiciales de crédito. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Compromiso, non? Como acabamos de aclarar, o recoñecemento extrajudicial de crédito correspóndese a facturas que non se presentaron en tempo e forma e que hai que pagalas despois. Polo tanto, que houbera un maior número non sería responsabilidade
de quen ten que aprobalas, senón de quen ten que presentalas en moitos casos. E tamén temos falado naquel momento que algunhas se pararon por o tema das facturas de grandes empresas como as de electricidade e telefonía, que tiña que haber un análisis de cales estaban ben pasadas e cales non. Por iso terminaron acumulándose durante moito tempo. Pero, é igual. Para finalizar, señora Molinos. Señora Agra, non sei se entendín ben, pero creo que non solamente, sei que os recoñecementos extrajudiciales de crédito non se compoñen únicamente de facturas que as empresas non presentan no ano en que prestan os servicios. Compónse de outras facturas que se recollen nunha OPA e van a unha conta que é a 413 de operacións pendentes de aplicar, que son facturas que se prestaron no ano anterior e se presentaron no ano anterior. Aí é onde nos facíamos esas observacións que vostede nos dixo agora, con respecto a esas facturas, non as que se presentan no seguinte ano e pertenecen ao ano anterior, evidentemente. Eran as facturas que entran na conta 413. Ademais, non é o mesmo que nesa conta 413 as facturas dos últimos meses do ano, como é o caso en esta ocasión, que as facturas de todos os meses do ano anterior e incluso de anos anteriores ao ano anterior. É dicir que os recoñecementos extrajudiciales de crédito non son únicamente do que vostede acaba de decir, de facturas presentadas neste ano que foron prestadas os servicios ou os suministros no ano anterior. Nada máis e moitas gracias. Ben, procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado con 10 votos a favor e unha abstención. No punto 4 do día de hoxe traemos a dación de conta dos decretos da Alcaldía 2025 desde o 851 ata o 94 do ano 2026. 2025 851 ao 2026 094. Pasamos, polo tanto, ás preguntas... perdón, non sei se ten a moción de urxencia. Vale. Entón, polo tanto, as preguntas feitas por escrito, neste caso de compromiso Outes, cando queira, señora Quintela. Moitas gracias. O pasado 27 de xaneiro, a Xunta de Goberno Local tomou coñecemento de dúas comunicacións previas presentadas en representación de Norvento SL para execución do Parque Eólico Outes e a súa liña de alta tensión de evacuación. Este parque eólico situarase no Monte da Pena, nas inmediacións de Banzas e Cabanamoura. A liquidación do ICIO correspondente ascende a uns 167.000 euros, cantidade que resulta de aplicar o 4% correspondente e grazas á suba do tipo impositivo para infraestructuras eléctricas que o noso Goberno aprobou en 2021, o noso Concello recaudará 41.700 euros máis do que recaudaría se continuara a ordenanza que vostedes deixaran en vigor. O pasado mes de decembro, o Goberno, ante as preguntas do noso grupo e do BNG, negouse a explicar a que se debía a suba na recadación prevista no ICIO. Tampouco o Servizo de Intervención era coñecedor das razóns desa suba, á vista do expresado no seu informe de intervención. Por que agochou o señor alcalde esa información? Que opinión ten o Goberno local sobre este proxecto de parque eólico que terá unha afección nun espazo de relevancia paisaxística para o noso Concello? Negociou o Goberno municipal algún acordo coa empresa para que unha parte dos beneficios xerados por este parque eólico revertan na veciñanza de Outes? De ser así, cales son os termos do acordo? Ben, moitas gracias. Primeiro de nada, quería facer unha puntualización, xa que quen aprobou ese tipo impositivo do que vostede fala non foi o seu goberno, senón foi o pleno desta corporación, do que todos formábamos parte e que, se non recordo mal, foi aprobado por unanimidade, desde logo. Con respecto ás preguntas, a primeira que formula,
eu creo que no mes de decembro, en ningún caso, se agochou ninguna información. Nós tiñamos un dato, unha previsión presupuestaria que obtida do Servicio de Urbanismo e así estaba contemplado. De todos os xeitos, desde logo para exercer a súa labor de fiscalización, todos eses expedientes están tramitados e os resultados dos mesmos vostedes teñen acceso, mesmo acaba de mencionalo, non? Que se forman parte das actas dos órganos colexiados, neste caso da Xunta de Goberno Local. Por lo tanto, eu creo que a formulación da súa pregunta pensamos que non é correcta, porque eu, en ningún caso, se agochou ninguna información logo que pudera ser compartida. Con respecto a opinión que ten o Goberno sobre este proxecto de parque eólico que terá unha afección nun espacio de relevancia paisaxista para o noso Concello, ben, pois o noso Goberno sobre este tema ten a mesma opinión que noutros asuntos da mesma índole. Se o proxecto cumple ca normativa vicente e ten en orden toda a documentación, pois, desde logo, pode ir adiante e de non ser así non se pode facer, como non pode ser doutra maneira. Ese é o noso entender. Con respecto ao punto 3, se negociamos, pois, en primeiro lugar, queremos puntualizar que este parque eólico conta con 5 aerogeneradores. E o noso Concello só se ubica un muiño. Agora xa, contestando a súa pregunta, si estáse negociando coa empresa, estamos traballando nun convenio no que contemple arranxos de viarios nos camiños do contorno das aldeas máis cercanas á instalación. Estas actuacións poden ter un valor, ou estánse manexando, que terá unha estimación aproximada de máis de 200.000 euros de inversión e que abarcarán os accesos que conectan o Monte da Pena coas aldeas de Oroña, Cabanamoura, Vilar, Piñeiro, os Mourelos, Buiste e os Casais. Non sei se quere facer algunha puntualización. Solo preguntarlle si eses 200.000 euros que contemplan de aproximadamente de inversión que vai facer a empresa en camiños municipais é unha inversión puntual ou prevese que fagan inversións anuales en beneficio da veciñanza que vai a sufrir as molestias do parque eólico? Bueno, este é un posible convenio no que se está traballando. Nada está cerrado, é unha línea de traballo que hai, e esas son as previsións. Cando esteen firme, saberano, desde logo. Isto que non impide, desde logo, é que haxa outro tipo de acordos ou convenios. Este é un dos acordos que se pode chegar a cabo, pode haber outros convenios, pero antes de concretalos estamos traballando en aclarar certas discrepancias razoables que existen entre os deslindes do Instituto Geográfico Nacional e máis do catastro, que cambiarían considerablemente a afección dos aerogeneradores do noso Concello. Polo que temos este asunto en máis dos servicios jurídicos, co fin de determinar se se pode reclamar a repercusión que tería no noso territorio a ubicación de máis aerogeneradores. Non está clara, primeiro vamos a aclarar estas cuestións cos servicios jurídicos e a partir de aí poderase negociar ou alcanzar mellores acordos. Bueno, pois moitas gracias pola información. Pasamos á seguinte pregunta. Soubemos a semana pasada que uns días atrás varias familias usuarias da Escola Infantil Municipal deste Concello foron multadas pola Garda Civil por deixar os seus vehículos parados no camiño de baixada á escola mentres deixaban ou recollían as súas fillas e fillos na mesma. Gustaríanos saber se teñen vostedes constancia desta problemática e se prevén ofrecerlles ou se xa lles ofreceron ás familias algunha solución para deixar os coches fora da vía pública mentras deixan ou recollen as nenas e nenos na escola. Ben, moitas gracias. Bueno, nós temos constancia de que houve algún problema. Sí, houve algún problema por a situación que vostede describe. Non temos constancia de que houbera ningún tipo de sanción. En canto á súa pregunta, non sabemos moi ben a que se refire vostede con deixar os coches fora da vía pública. Se ten, a ben, ou se pode aclararnos a que espacio se refire vostede cando di fora da vía pública. Un pouquiño para chegar con máis concreción á resposta. Se estamos estudiando algunha fórmula que palíe esta situación, pois sí, estamos vendo a posibilidade de usar a propia vía pública para poder
situación evitar que se entorpezca a circulación. Pero, bueno, dentro da mesma vía pública, porque, bueno, fora da vía pública non sei se ao mellor hai unha horta por aí que nós desconocemos, que non... Bueno, unha vez máis tamén queremos destacar que a importancia que ten de facer os proxectos prevendo as súas repercusións, desde logo. Non sei se quere facer algunha aclaración ou algunha puntualización. Bueno, simplemente referíame, fora da vía pública, referíame a que non entorpeceran o tráfico, home. Pero, bueno, nós, a proposta que estábamos barallando no seu momento era intentar facer ali unha plaza ou dúas de aparcamento naquele sobreancho que fai ali o camiño debaixo do portal para, bueno, de aparcamento de tempo limitado. Ben, bueno, simplemente porque a problemática a día de hoxe, quero dicir, gústame destacar que a problemática a día de hoxe, desde logo, que é a mesma que a que tivemos cando se inaugurou a escola infantil durante os anos do seu mandato. Se fora fácil de solucionar, temo seguro que xa vostedes o tiñan feito, espero, os anos que estuveron gobernando. De todos os xeitos, sorpréndenos a súa preocupación por este tema agora, e que esa preocupación non tiveran cando habilitaron ese espacio para a escola infantil e lle deran solución a ese problema xa daquela. Sin máis... Sí, bueno, eso, destacar que antes non había escola infantil e ora haina. Pasamos á seguinte pregunta. Efectivamente, que efectivamente ora haina, e o que levamos insistindo constantemente na previsión de ter os proxectos ben traballados e ben elaborados e que estas circunstancias non pasen 3 anos despois de que leve funcionando. Pero, bueno, seguinte pregunta. A comunidade do CEIP de Outes leva varios anos traballando nunha profunda renovación pedagóxica xa recoñecida con varios premios e recoñecementos tanto a nivel provincial como a nivel autonómico e estatal. Dita renovación vai máis alá do aspecto didáctico dentro das aulas, buscando crear espazos fora da aula que sexan máis amables, que acompañen e estimulen o alumnado no proceso de ensino-aprendizaxe. Dentro desta renovación, buscan que o seu patio tamén sexa parte do proceso educativo. E para iso, contando co alumnado, buscaron a creación deste espazo exterior a través dun proxecto integrado denominado Outes Soñando o Patio, desenvolto no curso escolar 2022-2023. O custo económico deste proxecto é bastante elevado, polo que pouco a pouco, ano a ano, vaise tratando de abordar algún dos espazos exteriores para melloralo coas ideas xurdidas por parte do alumnado. Neste presente curso escolar, o centro educativo puxose en contacto co Estudio de Arquitectura Lupo, ao cal lle solicitou un proxecto para mellorar o patio cuberto, cuxo custo total supera os 80.000 euros. A día de hoxe, o CEIP de Outes dispón para este proxecto, con gran esforzo, dunha cantidade de 60.000 euros. Ten o actual goberno intención de facer algunha achega económica a este proxecto? En caso afirmativo, cando poderá o CEIP de Outes contar coa súa achega? En caso negativo, cal é a razón pola que o goberno de Calo Camaño non ve necesario investir neste proxecto? Moi ben. Moitas gracias. Bueno, en canto a primeira parte das preguntas, que se o actual goberno ten intención de facer algún achego económico a este proxecto, pois sí, temos intención dentro das nosas posibilidades. En canto a segunda parte da pregunta, que di en caso afirmativo, cando poderá o CEIP de Outes contar coa súa achega, bueno, pois creemos que cando se concrete a actuación e os custes da mesma, poderemos contestar esa pregunta. Desde polo de agora non é posible. En caso negativo, cal é a razón pola que o goberno de Calo Camaño non ve necesario investir neste proxecto? Vostedes deberían de saber que nesta obra non é competencia directa do Concello, non é competencia directa municipal, e que para facer unha achega a ese proxecto debe de haber unha tramitación que dá comenzo por unha solicitude que conteña un proxecto firme e logo poderíase continuar co resto da tramitación conforme a normativa establecida. Por lo tanto, eu creo que, primeiro de nada, deberense dar esas cuestións antes de avanzar en ninguna outra situación. Entendemos que queren vostedes unha solicitude formal do colexio, non sei, non entendín moi ben a última parte do que dixo. Pero, bueno,
De todas maneiras, nós somos coñecedores de que hai unha comisión de patio na que vostedes teñen un representante e, bueno, entendíamos que vostedes nesa comisión recibiron a información de que o proxecto que o colexio quere levar a cabo no patio ascende a algo máis de 80.000 euros. Non sei se o seu representante na comisión se dou conta deso ou non, porque na comisión parece ser que non manifestou que tuveran intención de facer ningún aporte. Bueno, nesa comisión estuve presente, vostede pode falar por manifestación, se eu estuve presente, está por concretar as líneas de traballo. Hai unha empresa proyectista que está traballando en varias posibilidades e na última xuntanza que houve, que por certo foi bastante longa, ali estuvemos presente en todo momento, avaliando sempre todas as cuestións que se iban dando, non se concretou, nin temos un orzamento encima da mesa, nin temos se se pode levar a cabo, nin temos, non sabemos se é un proxecto executable en toda a súa magnitude por cuestións de Aguas de Galicia ou por cuestións se a Consellería de Educación o vai autorizar. Entonces, como ben vostede sabe, para desarrollar un proxecto no que o Concello tiña que facer un investimento, hasta agora vostedes tiñan que facer memorias valoradas tamén e tiñan que presentar unha documentación. Non temos nada de eso encima da mesa. O que non se pode é traballar con manifestacións, é dicir, hai propostas, diferentes propostas, e unha vez estén encima da mesa, valoraránse, pero hasta o momento, efectivamente. Moi ben, bueno, estaremos pendentes. Nós tamén. Seguinte pregunta. Cando se produciu a vergoñenta e injustificada moción de censura no noso Concello, unha das frases que máis escoitou foi incapacidade para xestionar o día a día. Pois ben, levan un ano e a Rúa Doutor Esperante non conta con alumeado público. Cal é o motivo para que despois dun ano aínda non fosen quen de solucionar esta problemática? Cando ten pensado dotar de alumeado público a citada rúa? Acaso a inexistencia de alumeado público non é para vostedes unha mostra de incapacidade para xestionar o día a día? Ben, pois, en canto á primeira parte da pregunta, cal é o motivo que despois dun ano non fosen quen de solucionar esta problemática? Bueno, a problemática a que vostedes se refiren, desde logo, é a que deixou o seu goberno de herdanza, non? Unha obra de humanización dunha rúa cun proxecto no que no capítulo de electricidade non se contemplaba nin o cableado para o alumeado público nin as farolas. Un proxecto no que houbo que facer un novo pavimentado da calzada debido á mala execución. Gracias ás súas presas por telo feito tamén susto eses días antes dese 25 de febreiro. O motivo o que a día de hoxe a obra está sin entregar é a espera da última certificación. Con respecto á segunda parte da pregunta, cando ten pensado dotar de alumeado público a citada rúa? Bueno, pois en breve se dotará dun novo alumeado público na rúa. Queremos recordar que o alumeado provisional existente foi posto a raíz dun rogo por parte do noso grupo municipal, xa que daquela carecía de ningún tipo de alumeado público, nin provisional, nin definitivo. E con respecto á última parte, acaso a inexistencia de alumeado público non é para vostedes unha mostra de incapacidade para xestionar o día a día? Pois claro que sí, desde logo. Por eso, cando vostedes eran incapaces de xestionar o día a día e tiñan esa calle a escuras, o noso grupo fixo un rogo para que se pusera na rúa unha eliminación provisional mentras non chegaba a definitiva. Non sei se quere facer algún tipo de puntualización. Sí. Un ano de goberno e cero solucións para a Rúa Doutor Esperante. Listo? Sí. Moi ben. Non me vou estender porque tendríamos moito rato para falar desas herdanzas todas, porque se só fora a Rúa Doutor Esperante, aquí a que temos detrás ten as súas, a dos Muiños ten as súas, a de Lagoa, xa falaremos dela tamén. Temos ambiente nese aspecto dunha herdanza moi completa que deixaron ao seu paso. Pero, bueno, teremos tempo. Quinta pregunta, por favor.
O pasado domingo 25 de xaneiro estaba prevista a celebración do Trail de Outes, que foi aprazado por causas meteorolóxicas e celebrouse o domingo 1 de febreiro. É este un evento que funciona moi ben, acollendo moita participación local e tamén traendo moitos visitantes ao noso concello para disfrutar do deporte e deleitarse co noso patrimonio natural gracias ao esforzo do Clube de Atletismo de Outes. Parécenos oportuno facerlles a seguinte consulta. Participou o Concello na financiación deste evento? Cal é a cantidade aportada e de que partida orzamentaria procede? Ben, pois, sí, o Concello de Outes foi partícipe na financiación deste evento, sí. En canto á cantidade aportada, por un importe de 2.720 euros, a partida orzamentaria que corresponde ao apartado 341, promoción e fomento do deporte. Moi ben. Seguinte pregunta. No ano 2022, durante o noso mandato e gracias ao dinamismo da Axencia de Desenvolvemento Local, comezouse a organizar un concurso de tapas que daba vidilla aos locais participantes e animaba a veciñanza a participar e sair á rúa nunha temporada en que a meteoroloxía non invita moito, pois adoitaba levarse a cabo entre finais de novembro e principios de decembro. Esta primeira edición tivo éxito e foi en aumento nas seguintes de 2023 e 2024. Visto que pasou 2025 e a poboación e a hostelería de Outes non puideron desfrutar do seu concurso de tapas, queríamos preguntarlle se teñen previsto celebralo neste 2026 e se a resposta é afirmativa, que datas barallan para a súa celebración. Xa se puxeron en contacto cos hosteleiros para coordinar o evento? Moi ben, moitas gracias. Pois, con respecto á primeira pregunta que formula, teñen previsto celebralo neste 2026? Pois sí, temos previsto facelo. Con respecto á segunda parte que di, esa resposta é afirmativa, que datas barallan para a súa celebración? Bueno, pois estamos estudiando as datas máis axeitadas en colaboración coa hostelería. E na parte 3, pois na parte 3, que din que se xa puxeron en contacto con hosteleiros para coordinar o evento, pois sí, levamos en contacto con algún deles desde os últimos meses do ano 2025. En próximas datas convocaremos unha xuntanza tal como tiñamos previsto para ver o nivel de participación, xa que no ano 2023, pois sí, participaron 10 locais, no ano 2024 baixou esa participación ata 8 e deses, a día de hoxe, un xa está pechado. Por lo tanto, esa é a previsión que temos. Moi ben, alegranos saber que se vai a celebrar. Sí, tamén nos hubiera gustado a nós que se celebrara a festa da Vitalla, máis o amanecer musical, que por desgracia, bueno, tamén lle daba vidilla ao pueblo. Sin máis, moitas gracias e boas tardes. Levantes a sesión. Perdón. Perdón. Sí. Rogos e preguntas. Preguntas orais e rogos. Perfecto. Perdón. Sí. Pois. Sí. Primeiro preguntas. Primeiro preguntas. Claro, primeiro as preguntas e último os ruegos. Cando hubo que cambiar, desalosar o Colexio do Cruceiro de Ró para poder xa empezar a obra da Dismismur, algunhas dos usos que se estaban dando, que eran algunhas das asociacións que usaban como local social, tuveron que sair dai, e agora mesmo Terra de Outes, por exemplo, é unha asociación que non ten aínda ubicación. Queríamos saber se xa tiñan previsto a cesión de algún local municipal para poder ubicar a esta asociación. Moitas gracias. Rogos. Gracias. Temos un rogo. O 25 de xaneiro, o Clube de Baloncesto de Outes celebraba unha xornada do programa Xogade de baloncesto 3x3, da que o Concello estaba informado con antelación. Cando chegaron á entrada do pabillón estaba pechada, véndose obrigados a entrar pola parte traseira do edificio. Cónstanos que non foi a única ocasión na que isto pasou, pois ocorreu incluso con alerta laranxa
deberon pensar que como non había entrenamento de fútbol xa non era necesario abrir o pabillón sen ter en conta os outros deportes. Temos información tamén de que o día 10 de febreiro a pista estaba impracticable para o baloncesto debido a que esa mañá foi utilizada polos vehículos de renovación do DNI, nin se adecentou a pista por os entrenamentos da tarde, nin se avisou ao clube de que non se ia poder entrenar. Entón, ante isto, o que lle pedimos ao Goberno de Outes é que poña máis atención nas actividades e eventos dos clubes deportivos deste concello e rogámoslle que non se repitan situacións como as que vimos de relatar, xa que, por un lado, son unha falta de respeto aos clubes e aos seus afiliados, e, por outro, estas accións, máis ben inaccións do Goberno, deixan quedar mal aos clubes deportivos e tamén non deixan quedar en moi bo lugar ao Concello como institución. Nada máis. Moitas gracias. Outro rogo, xa que se finalmente o Concello, o Goberno actual, decide recuperar a festa da Vitalla, sí que lle rogamos que paguenlle nun tempo razonable aos amigos portugueses a vitela, non vai a ser que orixinemos un conflito de carácter internacional indesexado. Moitas grazas. En fin, estamos para dar en serio. Moitísimas gracias, boas tardes, e si, levantamos a sesión. Eu vou para casa, se queres. Contuchos despois, tomando algo. Perdón, queda un rogo. Teño un par de rogos. Xa dixo que teño un par para que o primeiro non nos despida xa. Entón, xa leváramos algunha vez, xa trouxéramos algunha vez a pleno como rogo que se pintara a Rúa Agro das Mozas, porque é unha rúa bastante transitada, sigue sin pintar e rogamos que cando teñan un momentiño que lle pasen ali unha pintura para regular o tráfico. E o segundo rogo sería, dixéronnos unhas veciños e veciños do lugar da Poza que a fonte non ten auga neste momento porque a veces queda sin auga por cando baixa moito auga no Brán, colle aire a tubase e era costume que foran desairala, entón cando podan que vayan desairala para que volva a sair agua polo picho da fonte. Eran 3, non 2. Entón, o outro era, quería rogar que, temos falado xa varias veces que as asociacións veciñales que están usando locais municipais poden acceder ás subvencións da Deputación para o arranxo deses locais sempre cando haxa unha cesión de uso por parte do Concello. En algún momento nos dixeron que se iba a consultar se iso era posible facelo por un tema xurídico e rogamos que se asilice canto antes para que podan solicitar a subvención da que falamos e así poder ir arranxando locales que, despois de todo, seguirían sendo municipales. Nada máis, moitas grazas. Ahora sí, non? Bien. Boas tardes e levantamos a sesión.